Un obxecto do día a día únese a outro obxecto do día a día e nace un mundo novo. Desconcertante, sorprendente, que invita ao xogo. E o xogo acéptase de contado, o visitante para e volve parar. É invitar ao espectador a pensar, a que cando cheguemos aquí cheguemos a un remanso de paz e nos poñamos a pensar que é o que está creando. Preguntarse como será coser pingas d'auga, que vestido pode sair. Como é posible atrapar a liberdade? O fotógrafo madrileño Chema Madoz pon en bandexa un banquete para a imaginación do espectador, verdadeiro protagonista aquí. De feito, non hai cartelas, a xente que entre na sala de exposicións non se vai a topar con ningunha cartela, as fotografías non teñen título. E tampouco sabemos de que ano é cada obra. Porque a fotografía de Chema Madoz é atemporal. Pétalos nacidos dun lápis afilado. Saltando sempre dunha realidade a outra. Unha pinga de vidro que caeu. Sombras que debuxan as nosas veas. Contemplamos máis de 60 fotografías. Chema Madoz é coñecido sobre todo por ser fotógrafo, pero Chema Madoz é fotógrafo, é escultor, pero eu creo que sobre todo é un poeta visual. Capaz de despertar preguntas na nosa mirada. Capaz de cambiarnos a forma de observar. Nas fotografías de Chema Madoz, toda a manipulación que poida haber está á vista, estámola vendo todos. El non edita as fotos posteriormente, que ora nos tempos de redes sociales e cos móviles non estamos moi habituados a poñer filtros e editar as fotos e el non fai esas edicións. Toda a manipulación que el fai é previa á fotografía e estámola vendo. E eso, sobre todo aos máis pequenos, é algo que aínda lle costa un pouquiño de entender. É todo fotografía en branco e negro que nos trae sensacións coloristas. A exposición titúlase A natureza das cousas. Esas mesturas que el fai cos obxectos, que moitas veces, a maioría das veces non teñen nada que ver, levannos a pensar en un estilo parecido dos surrealistas na pintura ou a René Magritte incluso. Unha viaxe de tempo que vivir. Son fotos moi limpas, teñen moi poucos elementos, pero detrás de cada fotografía hai meses e incluso anos de traballo. Desde que el ten a idea, consigue os obxectos que quere fotografiar, fai os seus bosquexos, crea a escenografía, a súa escultura e xa por último fai a fotografía, pero poden pasar anos de traballo. Será por iso que son obras atemporais. Será por iso que son obras inmortais.